O pasado domingo, Zona Aberta poñía o punto final á súa campaña de Nadal co sorteo de 3.000 euros en vales compra. Repartidos en tres premios diferentes, a Asociación de Comerciantes de Vilagarcía entregou este mércores os agasallos entre os tres gañadores. A premiada coa máxima recompensa, 1.500 euros, foi Mari Carmen Riz, que fixo a súa compra na tenda Koala Vila. Un gorrito e unha bufanda, un nieto. O segundo premio, 1.000 euros en vales compra, foi para María Santamaría, coa súa compra en Alcocán. Merquei en Farmacor, produtos de higiene bucal, e, bueno, tocoume o segundo premio. E o terceiro premio, valorado en 500 euros, foi para Nerea coa súa compra na librería Nobel. A súa tía recolleu o premio. Comprou uns libros na Nobel, era para unhas amigas de Amigo Invisible, o agasallo de Amigo Invisible. E lle tocou. Os agraciados xa pensan en que gastar os vales compra dos premios. Para todos, para todos. Para todos los que somos. Tendré que repartir en regalos, no? Para os familiares. Dixo que iba a mirar todo a ver onde podía gastar, pero algunha idea creo que xa ten. A campaña de Nadal tivo un gran éxito en Vilagarcía. Numerosas persoas se animaron a facer as súas compras no comercio local e participar nesta promoción. Va, están tendo moi boa acollida porque a xente necesita cartos e queren eso, pois mercar no comercio local e o que sí, un regaliño así, pois non vén de máis a ninguén, o sea que benvido, benvido, e que fagan moitas máis. Pues la verdad muy bien, es de los pocos años, acabo de empezar hace poquito y que estoy en Zona Aberta y la verdad, bueno, muy bien acogido todo. Se vio mucha compra en el comercio local y la verdad la gente está muy contenta, siempre preguntaba, siempre querían echar el ticket en el buzón. Y bueno, la verdad es que muy bien. La de la tienda de Koala, donde dimos el primer premio, y la verdad que estamos súper contentos porque llevamos muy poquito tiempo abierto y la verdad que funcionó bastante bien. La gente ya nos preguntaba, nos decía: "¿No nos dais para cubrir lo de Zona Aberta?". Sí, y nada, muy bien. A campaña realízase nun momento clave para as vendas dos comercios. Esta promoción axudou a que os comerciantes salvaran un Nadal no que temían que se reducira o gasto. A ver, fue muy rara, pero bueno, dentro de lo que cabe, pues bien. Venían raras, venían muy raras, pero bueno, la verdad la gente se animó, Villagarcía estaba bien bonita este año, entonces bueno, todo fue rodando. Zona Aberta continuará realizando máis campañas para premiar os seus clientes, mentres os comercios xa están somerxidos noutro momento clave para as súas vendas como son as rebaixas.